Pero se temos un problema de saúde mental, de case se duplicou o alumnado NEAE, ao mellor non necesitamos nin outra orientadora. Necesitamos un persoal moi específico para este alumnado. Igual que a idea de ter enfermeira. Se agora temos máis problemas de intolerancia alimentaria, pois ao mellor fai falta unha enfermeira por si no comedor escolar unha criatura, non, hai que pincharlle adrenalina porque tivo unha reacción alérxica a un alimento. Non ten que facelo o profesorado. Vale, pois co resto igual. Eu, por exemplo, o tema de psicólogas, existen unhas listas de contratación da Xunta, a día de hoxe están abertas, e Xunta, sabes, hai que anunciala, que as psicólogas, psicólogos se anoten aí e poidamos contratar este persoal. E dar unha atención boa á infancia, e protexela, e descargar ao persoal docente de funcións que non lle corresponden. E o persoal docente tamén ten que dicir isto. Non só quedar en eu non son coidadora, eu non son non sei que. Despois diso, e aquí entran os sindicatos, que eu son supercrítica con eles, os sindicatos teñen que coller este discurso. Este corporativismo de máis docentes porque os docentes somos, tamén é corporativismo. Dicir, hasta aquí chegou o meu corporativismo e daqui para diante daslo a outro. E ao mellor non fan falta máis docentes. Fai falta persoal diverso para atender a diversidade. Porque o profesorado se forma diversidade. Hai un límite. Hai un límite profesional e hai un límite institucional. E hai que trazalos.